Boas noites, benvidos a este directo de Bibliomancia de xaneiro. Vamos a poñer a musiquiña así de fondo relaxante. A de sempre. Que tal o vosso ano? Que tal iniciástedes? Deslizástedes vos ben no 2025? Espero que sí. Bueno, para os que cheguen novos a este directo ou vayan ver en diferido, aquí o que facemos é unha lectura das enerxías do mes que temos por diante a través de libros, en concreto 3 libros: Diccionario de Lingua Galega, o escolar meu, a Biblia, un libro moi utilizado típicamente na bibliomancia, sobre todo certas partes como os salmos, aínda que se pode utilizar todo o libro, e a Ilíada, que é un libro que tamén se leva utilizado máis, aínda que era moitísimo máis popular os versos de Virxilio, pero bueno, podemos utilizar todo aquel libro co que nos sintamos conectados e que, por suposto, teña certos reflexos de todas as etapas da vida, non? Ou logo utilizar libros concretos, por exemplo, libros de amor, pois para adiviñación sobre amor, por exemplo. Ben, é un mundo moi tal o da bibliomancia. Lembro-vos tamén que a mediados de decembro do 2024 fixemos unha lectura de aproximación a este ano que entraba, que era 2025, e a palabra que nos saliu clave era de reconversión, e creo que temos que telo en mente, ¿no?, para seguir traballando cada mes con estas lecturas de bibliomancia. Así que, bueno, creo que sen máis dilación imos proceder a consultar o primeiro dos libros, que é o Diccionario de Lingua Galega, do que extraeremos unha palabra que será a clave en torno a que leremos o resto de fragmentos que saian por aí. Por certo, boas noites a Moura Bella, que foi da primeira en entrar e saudar. Así que imos. Vou pechar os ollos, darlle unhas cantas voltas para eu non saber moi ben se estou polo principio ou polo final do libro. Abrimos o azar e a ver que sale. Bueno, vale, é que saliu unha palabra un pouco extraña esta palabra. A palabra que sai é todo, e de feito ten unha entrada moi extensa, non a vedes, pero bueno, todo, é que fun caer por aquí abaixo co dediño. Ves, todo, que quere decir todo? Imos velo. Bueno, un cuantitativo que indica a totalidade da cantidade ou intensidade. Ten toda a miña confianza, todos están agardando para conseguir unha entrada. Mariña está toda contenta co seu regalo. Curioso que o exemplo que poñan aquí sexa unha rapaza que se chama Mariña, tendo en conta que vivo na Mariña. Será isto? Terá algún significado concreto? Non o sei. Úsase para introducir no que se di algo novo e que se lembra. Por exemplo, a todo isto teño que ir mañá a Coruña. É un exemplo tamén que dan. E, concretamente, o meu dedo caeu xusto na frase que di: detrás dun adxetivo, xerundio ou participio, indica concesión. Saiu para o mar, chovendo e todo. Así que, bueno, vou apuntalo porque sabedes que levo así rexistro para despois facervos os textos. Non fixen o texto aínda da bibliomancia sobre 2025 porque como había cousas astrolóxicas que quería poñer e tal, e era extenso, e quería deixar pasar os días de Nadal, pero está aí aínda a medio escribir para subilo. Desta vez non o procrastinei, simplemente quería agardar a pasar Nadal. Entón, todo temos como palabra clave, e concretamente cando indica a concesión. Eu que son unha señora moi positiva, estou pensando que ao mellor se nos vai conceder todo aquilo que pedimos, pero claro, iso é un pouco imposible porque estou segura de que moitísima xente pois pide, eu que sei, ser millonario, non?
e non creo que se nos poida conceder a todos, así que terá que ir por outros camiños. Sempre eu intento facer estes directos como serios e solemnes, pero sempre teño que facer algunha broma de merda. Non poido loitar contra o que son, debería ir admitindo xa, non poido ir contra a miña totalidade. E tamén é verdade que despois da palabra todo temos a palabra todopoderoso, cousa que me parece tamén significativo. Vale? É un momento de utilizar todo o noso poder persoal. Non andar comedidos, senón sacar todo o que levamos dentro. Ben, pareceme de momento positivo, pero un pouco non ambiguo, senón difuso, non como abstracto. Así que imos a pasar á Biblia. A ver que se nos pode concretar un pouquiño máis que isto de todo, a que se refire con todo. Todo vai a cambiar, todo vai a permanecer no mesmo, todo se concederá. Non só as cousas beneficiosas, senón tamén todos aqueles castigos que nos tenen que chegar por as cousas malas que fixéramos. Pois, como no caso anterior, pecho os ollos e doulle unhas voltiñas para eu non saber exactamente por que lado da Biblia estou. Non pensedes que levo as contas das voltas, porque de feito nunca sei exactamente por onde tallo. Bueno, como que abrín un pouco polo inicio de todo, non? Que isto non serve. Ás veces hai fallos así. Tengo que marearte un pouquinho as páxinas. Vale, que libro estou? Libro de Xuíces, capítulo 18, versículo 27, concretamente, di: lleváronse pues lo que había hecho Mica y el sacerdote que tenía y marcharon contra Laís, contra el pueblo tranquilo y confiado, y los pasaron a filo de espada y prendieron fuego a la ciudad. Ten que haber lumes e espadas, de pasar sempre que utilizo a Biblia sempre me sale moita cousa bélica, nunca vou caer a un proverbio de sabiduría ou a un proverbio dos salmos ou a proverbios, sempre acabo metida en cousas belicistas e espadas. Vou apuntar para non perderme. Xuíces. Pues 27 e o título do capítulo concretamente é A prisión de Sansón. Estamos na historia de Sansón. Non sei como interpretar isto en relación ao... No, perdón, Conquista de Laís. Que o capítulo 17... O 16 é o de Sansón, 17 culto cismático, 18 conquista de Laís. Isto xa me cadra un pouquiño máis. Lleváronse pues lo que había hecho Mica y el sacerdote que tenía y marcharon contra Laís, contra el pueblo tranquilo y confiado, y los pasaron a filo de espada y prendieron fuego a la ciudad. Bueno, eu interpretaría que hai que ir con todo, e temos que ir armados con todo, e non nos vale solo a arma que merquemos, senón que hai que pasar todo por lume, queima lo anterior. Podemos entendelo así, un vello contra novo, cadrame bastante tamén con ese reconverterse do 2025, supoño que xaneiro pois hai que inicialo así, con ímpetu e con forzas. Ir a por todo, diría eu.
realmente a interpretación podémosla facer máis amplia se lemos todo o capítulo da conquista de Laís, que sería interesante, pero creo que tampouco me vou poñer aquí, é bastante extensa, non vos quero dar a chapa, así que cando escriba explicareivolo mellor, porque tamén é verdade que habería que ter un coñecemento ben profundo de cada parte da Biblia, e eu curiosamente sempre vou caer ás pasaxes que menos lidas teño ou menos exploradas. Cousa que non lle quita validez a este tipo de lectura, porque hai certa maxia tamén en quen chega inocente ou sen saber a un texto, eu creo, ou a practicar algo. É un pouco como a sorte do principiante, que un non vai impregnado de certas ideas preconcebidas ou de certos vicios, entonces é como que a mirada está máis pura, diría eu. Non sei se neste caso vos estades de acordo. Entonces deixámoslo por aí e imos á Ilíada, que por suposto a Ilíada esa sempre vai con todo, sempre vai con espada e con lume, e bueno, a ver que nos depara. Podedes falar polo chat, podedes facer algunha consulta ou algunha interpretación do que está a sair. Vou dar unhas voltiñas. Oi. Canto primeiro, cando despois daquel día apareceu a 12ª aurora, os sempiternos deuses volveron ao Olimpo con Zeus á cabeza. Tetis non olvidou entonces o encargo do seu fillo, e saindo de entre as olas do mar, subiu moi de montaña ao gran ceo Olimpo, e atopou ao largo vidente Crónida, sentado á parte dos demais deuses, na máis alta das moitas cumes do monte. Acomodouse ante el, abrazou aos seus xeonllos coa man esquerda, tocoulle a barba coa dereita e dirixiu esta súplica ao soberano Zeus Cronion. E é a súplica de Tetis, o que pasa que eu fun caer xusto nese parágrafo, pero a súplica de Tetis tamén nos pode interesar, polo menos o primeiro parágrafo, vou ler, di: Pai Zeus, se algunha vez che fun útil entre os inmortais con palabras ou obras, cúmpleme este voto. Honra ao meu fillo, o heroe de máis breve vida, pois el é rei de homes. Agamenón ultraxouno, arrebatoulle a recompensa que de retén. Vinga o ti, próvido Zeus olímpico, concedéndolle a victoria aos troianos ata que os aqueos den satisfacción ao fillo e o colmen de honores. Apunto, que iso tamén me axuda a interpretar un pouquiño. Tetis, aquí intercesora de Aquiles. Sabedes que a Ilíada comeza co enfado de Aquiles porque lle quitaron a unha das súas escravas, a Briseira. Boas noites, Alobeira. Estaba a Alobeira en directo en Twitch en galego, que estaban xogando a Pokémon. Pois nós estamos por aquí facendo directo de bibliomancia de todos os meses. E estábamos xa interpretando o fragmento da Ilíada. Podedes, os que acabades de chegar, podedes axudarme tamén a interpretar. Xusto ao momento en que Tetis fala con Zeus para interceder por Aquiles, para que os troianos ganen todas as batallas mentras non lle restitúan o seu
os seus botíns de guerra a Aquiles, non? É o inicio da Ilíada, é o momento en que Aquiles xa leva tempo na guerra de Troia, pero enfádase porque lle quitan pois a súa escrava, non? É parte do botín de guerra. Entonces el di, pois non loito máis, métome aí na tenda que loiten outros, que eu non penso mover un só dedo. Entonces Tetis vai a suplicarlle a Zeus pois que lle conceda ese favor tamén de que os troianos ganen todas as batallas mentras Aquiles está enfadado. Como podemos interpretar isto para as enerxías deste mes que entra? Pois non o sei. Temos aquí unha Tetis intercesora. Será que alguén pode interceder por nós ante algunha cuestión coa que non se nos fixo xustiza? Pero como deberíamos interpretar isto no marco de que a palabra clave que hai antes no diccionario é todo? Será que sentimos que se nos quitaron todas as nosas cousas, aquelas cousas que merecíamos, que estivemos loitando por elas, e que agora de alguna maneira se nos restituirán? Poderíamos interpretarlo así, que eu son unha muller con moita esperanza no corazón de que as cousas vayan ben e os esforzos den froito. Entonces, sempre interpreto así os textos. Teño un sesgo. Non debería decilo, porque perdo crédito como señora bibliomántica. Pero a verdade é esa. Que máis podemos interpretar? Pois igual que moitas outras veces cando nos aparece Atenea, pois digo que temos a Atenea con nós, ou cando nos aparece por aí Apolo, creo que tamén é interesante ver que Tetis intervén ante Zeus. O mellor xa temos que pasar directamente as forzas a pensar en Zeus, no que representa Zeus, o aéreo, a enerxía masculina, o raio, como se xestan os raios, que significa iso? É como unha enerxía incontrolable, un pouco impredecible, pero unha forza que está aí e que a veces podemos sacar de nós. Iso encaixa tamén no ir con todo, ir con todas as nosas armas. Igual non somos Zeus, igual nos temos o raio dentro. Vou ver de descansar, Melody, que mañá madruga e viaxa, pero tolas, apertas a ti tamén, Fran. Chao. Como vedes? Que me decides? Como interpretades esta pasaxe? Quenes somos nós? Tamén podemos decidilo. Somos Tetis pedindo unha intervención divina, porque xa non vemos outra solución, ou somos Zeus, que somos a nós a quen nos veñen a pedir cousas, e somos nós quen ten o poder do todo, e somos os todopoderosos, cousa que cadra tamén ven coa segunda palabra que saía despois de todo, que era todopoderoso. Digo, porque todo, como é unha palabra tan xeral, pois habería que ao mellor concretizala, e a seguinte entrala é todopoderoso, e con Zeus por aquí polo medio, a min cádrame. É un pouco complicado, esta bibliomancia revirouseme un chisquiño. Pero sí, podemos decir que este inicio de ano é ir con todo para conseguir todo. Entonces, que nos propuxemos? E non falemos de propuxenme facer máis exercicio, propuxenme ir máis ao gimnasio. Que te propuxeches? Non esas proposicións de vou ler este ano, vou ler 20 libros en vez de 10. Non esas metas que nos poñemos así, que son fáciles de cuantificar e que cadran case todo o mundo, que ten case as mesmas metas. Non. Esa cousa que te propuxeches, que ves casi como que é un soño que non alcanzas, pero que en realidad podes concretala e facela. Esa aí estamos. Traballemos niso.
A estas horas non estou moi lúcida para interpretar esas pasaxes. E xa, é que ademais, eu creo que aínda estando lúcida, é un pouco complicado. Pero sí, non sei, é que é algo como moi global, non? Todo, é que é todo. A pasaxe bíblica, bueno, habería que lela inteira para, creo que, poder interpretala ben, pero estamos tamén no contexto de armarse e ir a por iso. Creo que neste caso, pois tamén, non? Pues, Tetis está como da nosa parte. E ata aquí o que podemos sacar dos libriños. Punteino, non podo pechalos. Digo, entón, como sempre, vou a sacar máis lúcida que a min estás. Como sempre, vou a sacar a carta do oráculo de Kuan Yin, que sempre nos axuda pois un pouquiño a pechar estas lecturas. Sempre ten unhas palabras bonitas. Anda, que bonito. Abundantes bendicións. As túas preocupacións séntense no meu corazón. Todos os problemas materiais e espirituais son do meu interese e do meu poder para resolvelos. Non te preocupes, as miñas bendicións están contigo. Bueno, pois soa tamén a totalidade e poder, non? Ainda que no sentido de Kuan Yin, que é o sentido este da compaixón, das bendicións, son máis ben de estar espiritualmente a gusto, aínda que todo se derrumbe ao redor, aínda que estés no medio da guerra de Troia, sentir que está todo ben, que estás facendo o que tes que facer, por exemplo. Apunto tamén E a partir de aquí, bueno, teño aquí o tarot, pero non me atrevo moito nunca a sacar arcanos para pechar as lecturas. Pero teños tamén por aquí, se alguén quere facer unha consulta a algún dos oráculos, podedes escoller Diccionario de Lingua Galega, Sagrada Biblia, Ilíada, Oráculo de Kuan Yin e unha lectura así rápida cos arcanos. De feito, vou a sacalos, teños todos mesturados. Mentras se me queredes preguntar algo. En xeral, creo que é unha lectura bastante positiva. É unha lectura de poder. Que tamén está ben, que hai que empezar o ano crendo que podemos. Bueno, podía aproveitar que as tiña baralladas e usar tamén os menores, pero bueno, ahora xa está, xa estou buscando todos os arcanos, o mago, a estrela, a forza, a templanza, o tolo, o demo, os amantes, a torre,
Xustiza, o mundo, o colgado e a lúa. Xa está. Ai, o Lenormand, ben esquecime do Lenormand, ai como estou. Ahora estou con este. O se non vou facer no directo anterior fixemos ceromancia, pero a ceromancia vai a quedar para días especiais, vale? Entonces teño aquí xa todos 1, 2, 3, 11, 12, 13, 22. Vamos a sacar un para pechar tamén a lectura. E despois saco o Lenormand, veña, imos con todo, para que non quede curto este directo. Que interesante. O demo. O que nos ata e non nos deixa avanzar. Os vicios e as paixóns que temos que procurar controlar. Arredemo. Ahora, como vai isto co todo? Pois non o sei moi ben. Teño que meditalo. Pero si, o demo é curioso, porque é unha carta... Non é un dos arcanos que máis me saian, a verdade. Non o teño moi coñecido en canto a lecturas. Pero sí, o que nos ata non nos deixa avanzar, os vicios que nos están a interromper en certas cousas. A cadea que hai que romper para ir con todo. O que hai que queimar. Podemos interpretalo así. E bueno, teño que sacar o Lenormand tamén. Porque a lectura di todo, non? Pois eu vou con todo. Vou con todo. Con todo o que teño. Menos mal que non son coleccionista. O sea, son coleccionista. Quero dicir, non son coleccionista no sentido de que non teño 1000 barallas, porque non teño cartos. Se tivera cartos, teña unha estantería chea de 1000 barallas diferentes. Outro día vi un tarot de gatitos que, vale, non ten... O sea, contrólate, Melody, con unha baralla chea. Pero era un de gatos. A que non lle gustan os gatos. Bueno, voume centrar, Vamos a sacar aquí 2 cartiñas do Lenormand. Oi. A estrela, que neste tarot, neste oráculo, non é un tarot como cal, viría a significar a intuición, non só a intuición, o sea, a intuición e a inspiración, un pouco a forza creativa, o desexo, a guía, a intuición. Pero temos aquí a zorra. Normalmente a zorra avisa dun perigo, de alguén que che zorrea, sabes? De que hai unha persoa por aí atrás, contando mentiras, sixilosa, que se move nas sombras, que non a ves vir.
pero eu non poido evitar tampouco pensar que a zorra ten tamén un pouco desa da suspicacia, é dicir, en xeral, a simboloxía ten unha tradición negativa, pero tamén, por outro lado, hai certa idea positiva, non? De lista, de que fai artimañas. Claro, se chas veñen facer a ti é malo, pero se ti necesitas nalgún momento da vida zorrear un pouco, no sentido de ter un pouco esa malicia necesaria para a supervivencia. Hai que tela, porque senón nesta sociedade non pápannos. Entonces, hai que ser un pouco raposa. Pero tamén hai que coidarse das raposas. Gárdame as galiñas, gárdame ben as galiñas no poleiro, que levas aí todo o tempo criando nelas, e vai xa desgraciar, e despois non tens con que facer a sopa do día de festa. Entón, iso de cerrear sona moi mal. Sí, xa me din conta. Xa me din conta, pero bueno, entendestedesme. Pero iso, un pouco, eu recordo miña abuela dicir así de algunha xente, ai, esa que raposa é, e non o dicía, non soa en galego, non é o mesmo que cando se di en castelán, creo eu, cando din que raposa é que é silandeira, que tal, que fai as cousas así as agachadas, pero porque tamén é suspicaz. Ou alguén que cacha cando lle están contando unha mentira que a cacha, sabes, porque é raposa, sabes, ten esa vista na oscuridade para papar a galiña. Pois iso, que hai que ser un pouco raposo na vida. Ao lado da carta desta, que sin, da intuición, non o sei, pero non podo evitar, sabes, pensar que é un pouquiño de combinar a estrategia co desexo. Tamén é bonito, non deixarnos un pouco, non deixarnos levar, senón trazar o plan, aínda que non sexa así plan meticuloso de coller a xenda e poñerse a planificar. De feito, e facer un vídeo sobre iso, porque o estou preparando, de verdade, prometo que o estou preparando, sobre unha palabra que está moi de moda, que é o journaling, non? Journaling levámoslo facendo toda a vida, levar un diario. Pode ser levar un diario de moitas maneiras. Por exemplo, cos tarots, pode ser levar un diario para levar un rexistro das cartas, das tiradas e irse familiarizando con elas, é moi boa cousa. Diario de soños, o mesmo, diario de moitas cousas, diario de crecemento persoal, diario de lectura, que iso tamén está moi de moda tamén polas redes. Por que empecé a falar eu do journaling? Foiseme a pinza. Sí, vale. Que, claro, investigando así un pouquiño, a ver, journaling fano todos os artistas para mellorar tamén, é a obriga, o compromiso contigo de practicar un pouco, pero tamén de ter un espacio donde sentirte totalmente libre, vale? O eso de levar un diario de anotacións, que se pode levar de moitas maneiras, pero é un sitio onde tú te podes sentir totalmente libre. Entonces, claro, eu estive vendo vídeos de xente que fai journaling, que viven deso, de facer journaling nas redes sociais, e decateime dunha cousa espantosa. Bueno, a mí pareceme espantosa porque eu sou unha persona así como moi orgánica. Tamén é verdade que, bueno, non teño un negocio, non teño que levar unha axenda como a que ten que levar unha persoa que é autónoma e que ten un negocio, vale? Vamos separar as cousas. Pero decateime de que hai xente que vive deso nas redes sociais que te di, mellora a tua vida facendo journaling, e sacan aí non sei cantas libretas, non sei cantos bolígrafos,
con non sei cantas páxinas onde teñen levan registro de todas as cousas que fan ao día, en plan de, pois hoxe tomeime tantos cafés e fixen non sei canto, que está ben, vale? Pero que non eres Ana Botín, que a túa vida é unha cousa, e a vida dunha persona que planifica o seu negocio é outra. Entón, levar a túa vida persoal planificada e registrada como a dun negocio chega a un punto no que me parece un pouco insano. Non sei se me estou explicando e a donde quero ir. De todas maneiras, hei facer un vídeo sobre iso, porque o dos diarios creativos e as anotacións é un tema moi interesante. E, sobre todo, tamén é interesante porque está moi de moda agora mesmo en redes. E, digo vos, hai ese punto tóxico, que non eres Ana Botín, nin eres a secretaria de Dona Leticia Ortiz. A túa vida ten que ter un pouco de caos, porque as vidas son así, son caóticas, e ten que ter un pouco de caos, non podes planificalo todo, porque aínda que a túa vida sexa moi tranquila e moi normal, podas levala toda a rajatabla, moitas veces acontecen cousas que ti non podes controlar, e que che desbarajustan todo, e que iso créache moitísima máis frustración. Entonces, un pouco sí, pero tampouco tanto. Boas noites, Tais. Pois sí, perdiches todo. Pero non pasa nada, que che fago un resumo, porque xa iba a pechar directo tamén, entón xa facemos resumen de directo. Queres que che saque algunha cartiña? Un pouco de Kuan Yin, que sei que ti sempre queres. Se queres, se non queres, non. Xa pregunto. Aquí. Voulle facer o resumen a Tais, que sirva como repaso tamén de Kuan Yin, si, vale. Vale, pois saco a cartiña e facemos o repaso de peche. Estou aquí contigo. Incluso se esqueces a miña protección, a miña presencia e o meu amor, aínda estou contigo. Nunca estás lonxe da miña mente, nunca estás fora do meu alcance, en todo momento estás no meu corazón. A carta moi bonita tamén. Vale, pois resumimos que as enerxías de xaneiro veñen un pouco complicadas de interpretar. Tamén creo que veñen bastante poderosas. A palabra clave que nos saíu no diccionario foi todo, concretamente todo cando indica concesión, que foi onde foi caer o meu dedo, porque a entrada de todo no diccionario é moi extensa. E despois de todo, a seguinte palabra é todopoderoso, porque dígome, como todo é unha palabra tan extensa, igual hai que concretar un pouco e ver que ven despois, non? No capítulo, na Biblia, fomos caer ao capítulo 18, versículo 27 do libro de Xuíces, donde, por suposto, falan de conquistar e aniquilar unha cidade, a espada e lume. Polo tanto, interpreto que temos que ir con todo. E o que non nos serve, pasalo a lume. Tamén poderíamos decir, se a espada é elemento aire, temos tamén aí o lume, non? Xogar con eses dous elementos. Sería xaneiro un momento de moita acción e purificación polo lume, pero tamén de moita estrategia coa espada, co elemento aire. Poderíamos interpretarlo así, creo, non sei. E na Ilíada temos a Rapsodia 1, xusto a súplica de Tetis ante Zeus, donde lle pide que, mentras Aquiles este enfurruñado porque lle quitaron os seus tesouros, que ganen os troianos todas as batallas. E aí sí que eu non sabía moi ben se interpretar
que temos unha intercesora que é Tetis ante Zeus, que ante certos problemas tranquilos que vamos a ter unha intercesión, ou se temos que ser nós Zeus armados co raio e ir con todo o noso poder. E si, non sabía moi ben así como interpretar esa pasaxe. Pero tamén podemos pensar que precisamente Aquiles quítaselle teóricamente injustamente o seu botín de guerra e logo se lle restitúe precisamente por esta intervención divina. Así que pode ser que aquel todo ao que aspiráramos se nos conceda agora, non o sei. E cando entrou Tais, non sei se o dixera xa tamén, que ese ir con todo non me refiro só aos típicos propósitos de ano novo, que todos nos facemos propósitos de ano novo para despois non cumprilos. Refiro máis esses propósitos que temos sempre dentro do corazón e que sempre vamos procrastinando ou postergando porque non creemos especificamente que o poidamos lograr, aínda que sexan cousas non tan difíciles, vale? Poñamos, por exemplo, eu que sei, escribir un libro. Canta xente hai que últimamente, ademais, moita xente que me rodea ten como esa ansia de escribir, non? E non o fan. Ou como me gustaría ter un huerto, é unha cousa que sempre tes aí que che gustaría ter, pero nunca empezas. Pois igual o ir con todo é ir coa acción de cumplir esas cousas, por moi aéreas e etéreas que nos parezan. Non sei se ten sentido o que estou a dicir. Creo que un pouco sí e un pouco non. Vos diredes como interpretades. Bueno, creo que ata aquí o directo. Un directo intenso, pero curtiño. Esta semana sí subirei, bueno, non vou facer moita promesa, pero intentarei subir os textos da bibliomancia das enerxías de 2025 e tamén esta bibliomancia. Avisarei nas redes, por suposto, porque non sei se mañá poderei. Intentarei facelo no máis breve tempo posible para que nos xunte unha cousa con outra. Mañá temos directo ás bravas que titulei Raíñas Magas, pero como é ás bravas non sei exactamente de que vai o tema. Ditais, é en plan centrarte nun proxecto do corazón e comezar a dar pasiños. Sí, eu creo que sí. O ir con todo así. Porque é que creo, por iso dicía, que creo que moitas veces facémonos estes propósitos de vou facer máis exercicio este ano ou cosas que como que son moi vacías, non? Ou que sí, a ver, que Fits Bro, Gyms Bro e Gyms Sisters existen, pero sabes, eu sei que temos outros propósitos máis profundos que esos, moitos de nós, e que non damos ese pasiño, e que non vamos con todo. Ou que damos pasiños moi pequenos. Se estiveches dando pasiños moi pequenos, igual é un momento de ir con todo. E bueno, pois, sen máis, xa vos digo, mañá temos tamén directo nesta canle ás 10 da noite. Sabedes que me podedes mandar noticias e cousas que queirades que comentar. Un pequeno tema para centralo será Raíñas Magas. Non sei que sairá aí, pero bueno, agárdovos. Xa sabedes, é un directo así distendido e divertido. Así que convidovos a estar e vémonos polas redes sociais. Mentras tanto, sede boiños, portadevos ben. Chao!